Bon, boa tarde. Isto que teño aquí na man é unha gaita de fole que vai para os meus grandes amigos, os carriços de Coimbra. É unha gaita de fole o máis puro estilo dali, ten todo en buxo, excepto a ponteira, que é de madeira preta, máis de imitación de marfín, porque o original deste ponteiro era de ébano e de marfil. Era a ponteira do tíxico da Marmeleira, que foi unha das ponteiras que empregamos para comprobar o noso modelo de datación polos desgastes, porque este modelo, pelos desgastes enormes que ten, pois o noso modelo daba que tiña prácticamente 450 anos de uso, máis ou menos. Como descansou uns 50 anos sen ser tocado, pois a ponteira tiña uns 500 anos. Ou sea, fora feita ao redor do 1500, do ano 1500. Curiosamente, a datación polo carbono 14 daba entre o 1516 e o 1590 como data de morte da madeira. O sea, está aí no intervalo. É, pois, unha ponteira do século XVI, entón o que queríamos era simplemente botar unha pexiña con ela, así ao estilo Coimbra, para que vexades como soaba unha gaita naquela época, na época dos descubrimentos. E esta gaita, a ronca, é a réplica dunha gaita moito antiga que achou o Antonio Freire aí na zona de Coimbra.